Nos non facemos demagoxia con este tema. Trasladamos aquí as demandas da comunidade educativa do Instituto de Brión. O Partido Popular prefire moitas veces insultar as veciñas e os veciños, tachar as súas reclamacións de demagóxicas, e demagoxia é dicir desde a Xunta que Galicia vai ben, que estamos na senda da recuperación, que a crise xa pasou, incidir na calidade do servicio educativo, dicir que se fomenta o asentamento da poboación rural, pero ao mesmo tempo se recorte e se desmantela a educación e demais servicios públicos, exixir aos centros e ás direccións que fagan máis con menos recursos, poñer en perigo a calidade educativa e dos servicios complementarios, aumentar a ratio nas aulas e reducir a oferta de materiais, dicirlle a un centro dun concello rural no cal aumenta a matrícula que vai ter menos profesores e menos materiais e que iso non afecta a atención que recibe o alumnado ou manter concertos con colexios que segregan e aumentan os fondos para colexios de iniciativa privada mentre se reducen na pública.